Ola a todos e a todas, que tal alumnos e alumnas das escolas do Concello de Ames? Preséntome, son Paula Cantelar, son xornalista, reporteira de televisión e son veciña vosa do Concello de Ames, da parroquia do mesmo nome, pero non me estou confundindo. Hoxe veño a falarvos da de Tapia. Está moi ben que me encomenden a min este vídeo porque eu, a pesar de ser da parroquia de Ames, teño moi pretiño, veño sempre andando isto, que seguramente non esteades nin a recoñecer, pero seguro que en verán aquí vexo máis dun. Esta é a praia fluvial de Tapia, que veño sempre, como vos digo, andando da igual a estación. Agora, pois claro, está totalmente inundada porque estamos tendo uns días terroríficos. E nada, quería darvos os meus máis sinceiros e persoais parabéns por estar falando galego. Espero que sigades falando galego, que escollades continuar con esta fermosísima lingua que temos e que nos fai pois ser especiais e ser recoñecidos alá onde vayamos sempre con noso acento. Eu, por exemplo, na televisión teño que falar castelán porque traballo nunha cadea nacional, pero encántame que sempre todo o mundo me recoñeza polo acento galego que teño, porque ao final eu veño dun lugar no que, por sorte, como a todos vos, pois temos unha lingua propia. E nada, tamén vos veño a dicir o reto para esta semana, que é que vos convirtades ollo en publicistas. Queremos que fagades un emblema, un lema, unha proposta de frase para motivar ao uso da nosa lingua. E ollo, para os máis atrevidos, se vos atrevedes, de feito, gustaríame que vos atrevesedes todos, que fagades unha canción colectiva para animar a todo o mundo a que fale galego. Un bicazo a todos e a todas, e moito ollo estos días, levade sempre un paraugas e ide con moito ollo.